mágoa do resultado final, non? Boa tarde, sí, a verdade que sí, non? Foi un pau duro para o equipo, creo que competimos a un nivel moi alto durante todo o partido e a verdade é que a última xogada pois é un pau, como digo, moi grande e creo que non o merecía o equipo, non merecía este castigo, creo que o nivel competitivo que demostramos hoxe foi moi elevado e que creo que éramos merecedores dos 3 puntos, non? Sinceramente, a verdade é que ahora mismo estou decepcionado, estou frustrado porque creo que a acción do gol pois é falta, sinceramente, ademais eu que son o que estaba defendendo esa xogada, pois hai un futbolista do Racing que me arrolla e impídeme pois defender a situación do córner e a verdade é que non entendo como estas situacións non se revisan incluso pois a xogada de antes que ven precedida dun córner a favor noso, non? Entonces, bueno, sempre intentamos non pensar no que non podemos controlar, pero a verdade é que hoxe estáseme facendo difícil e creo que é un pau moi duro para o equipo e costa mostrar optimismo desta forma porque creo que hoxe merecíamos os 3 puntos. Bueno, a nivel de puntuación, logo, pero a nivel de evolución con Íñigo Vélez, como viche o partido comparado con Mendizorroza? No, está claro que o equipo ven medrando, non? Que o equipo ven competindo moi ben e outro día demos un paso adiante contra o Alavés e creo que hoxe pois que se demostrou que na casa pois que un equipo que vai, que presiona arriba, que compite e puxémonos por diante, puxemos as cousas moi complicadas ao Racing e como dixen ao principio, pois creo que merecemos os 3 puntos, non? Entón, nese sentido, pois evidentemente hai cousas positivas, hai progreso e eso estáse vendo, non? Creo que o pode ver todo o mundo, non? Pero é certo que isto vai de puntos e que nós queremos gañar e hoxe pues, estamos moi decepcionados e moi jodidos porque creo que hoxe tiñamos que sumar de 3 e creo que o merecíamos. Bueno, con Íñigo Vélez, defensa de 3 centrais, o gache de central dereito, de central esquerdo, adaptado a todo. Sí, está claro, non? Eu desde o principio pois viñen aquí para sumar, son posicións que fai máis tempo pois xa tiven que defender e bueno, síntome cómodo pois tamén aí, non? Eu donde o míster queira que aporte, pois así o farei, non? Eu intento dar o máximo sempre, sexa dende o carrilero, dende o lateral ou dende o central, pois xa che digo, competindo e intentando pois sumar o máximo po equipo, que creo que é o que entendo é o que debe facer un xogador e un futbolista, non? É máis grave ainda o erro de apreciación que de interpretación da falta, co que vos estades xogando, non sei como se pode explicar. Non sei, a verdade é que non sei, cóstame moito pensalo, non o entendo, o sea, hai moitas veces que nin siquiera entendes as actitudes porque incluso queres debatir ou de boas formas e costa falar con eles e a verdade é que nese sentido pois eu estou enfadado, estou cabreado e estou decepcionado, non? Creo que evidentemente todos somos o suficientemente inteligentes para saber que eles non o queren facer mal, que eles intentan facer o seu traballo o mellor posible, pero bueno, creo que aquí todos estamos para axudar e bueno, creo que hai certas situacións que se deben de corrixir e neste caso, pois, se a tecnoloxía está para facilitar este tipo de decisións, creo que é de xustiza que se aplique do mesmo xeito en todas as situacións, non?